primeiro lugar agradecer ao Partido Socialista, ao Bloque Nacionalista Galego e ao Grupo Mixto o apoio da moción. Imos aceptar a emenda do PSDG, entendemos que complementa o que se solicita na propia moción. E referido ao Grupo Popular, bueno, si ven que tal, poderían terse pronunciado a respecto do contido da moción, porque outra vez, como no pleno anterior, viñeron a falar do que lle deu a gana. Eu, a verdade é que fico abraiado, o sea, bueno, poden falar absolutamente do que queiran, pero das iniciativas que se están a debatir non falan e tampouco se chama a cuestión, a verdade é que se ve a doble vara de medir. Pero nese sentido, señor Centeo, si vostede fala de avaliación de cifras, quizás debería dar as cifras para que se poderan avaliar. Aquí o que se solicita nesta moción son unha serie de datos que se leva negando sistemáticamente a proporcionar nesta Cámara, o que é unha vergoña, porque na luz caso sea cuarta vez que os pedimos. Están obligados polo propio Estatuto de Autonomía, señora Conselleira de Sanidade, a dar conta aquí da súa xestión. Están obligados a facilitar información aos deputados e deputadas desta Cámara, pero vostedes se pasan o regulamento e a normativa por onde queren. Evidentemente, non venen aquí a proporcionar os datos que os solicitan. Mire vostede, 2.000 profesionais menos, 450 camas menos no Servizo Galego de Saúde. Yo dixemos unha pasada no pasado pleno e tamén no pleno no que viva a comparecer a señora Conselleira. Un 12% menos de orzamento sanitario e a metade do orzamento sanitario actualmente privatizado. Non sei que o que veñen a facer a este pleno cando non son capaces nin de posicionarse sobre unha petición de información que non sei xa como le imos a pedir, se imos vir un cartaz aquí, se nos imos a poñer facéndoles un escrache pois diante da Consellería de Sanidade ou que é o que quere, porque non estamos pedindo algo para nós, estamos pedindo o dereito que teñen as galegas e galegos a coñecer como se xestiona a súa sanidade, que é un servizo público e que está a ser expoliado polas súas políticas neoliberais. Estamos fartas e fartos de dicilo neste pleno. Queremos saber que vacación se van a cubrir, porque existe un paro tremendo entre os profesionais de sanidade e as excusas que dan de que hai plazas que non se poden cubrir xa non valen. Non se poden continuar pechando camas no Servizo Galego de Saúde cando hai lista de espera. Non se pode vir aquí a dicir que non se necesitan todas as camas cando continúa vendo colapso nas urxencias e lista de espera. Non teñen vostedes vergoña, non teñen vergoña. E da igual, díganlle o que acaba de dicir aquí